Cando nos recomendan un libro, Recomendo Patria, de Fernando Aramburu. éntranos as gañas de lelo, aínda que non sexa para nós. Buscando por internet literatura infantil, e vino e recomendábano e imos probar. Con recomendacións dos lectores que están a recoller as cámaras da TIC, estáse a animar as vendas este ano na Feira do Libro de Lugo. O certo é que estes vídeos que a Fundación difunde na súa canle de YouTube están a surtir efecto. E sí, a verdad que venínos preguntando por esos libros, a ojealos un pouco, en certos casos xa, como venían recomendados, xa compralos directamente. A verdad que está moi ben a iniciativa. Eso sempre é importante, e as redes sociales hoxe en día pues, son moi importantes para nós, evidentemente. Este e outros alicientes como bo tempo están a facer desta edición unha das máis concorridas. Entre os exemplares máis demandados, os do noso homenaxeado polas letras galegas. Vendemos moi ben literatura narrativa galega, sobre todo Carlos Casares, e despois libros así entretidos de cara ao verán, autores galegos e sobre todo autores de Lugo, como por exemplo Mamá Saturada, que tamén está vendendo moi ben. Especialmente as dos autores lucenses que estes días se poden ver na feira asinando as súas obras. Tanto arranque en Lugo é fundamental, na túa terra, desde logo xa chegan moitos lectores, aínda volverei tamén os sábados, libreiros están contentos, eu desde logo que tamén por presentar esta terceira novela na casa outra vez. Triunfan as novidades que entran pola vista, irresistibles para os máis peques da casa. E tamén temos este, que é novedad, que é Ñac Ñac, que é un bichiño que ao abrir o libro escapa e vainos comendo o libro. Cada páxina que vamos pasando vainos comendo un trociño do noso libro. E é que por eles hai que comezar o hábito da lectura. Compramos antes un libro de... peces ¿Y de la? Y de vacas. De vacas. Pero os libros dominados polas ilustracións atópanse no mundo cómic, que hoxe nada teñen que ver cos clásicos Zipizape ou Mortadelo e Filemón. Que deste ano un dos máis destacados pode ser este de La Grieta, que, bueno, o que ten é un cómic, bueno, a temática é, claro, o problema da emigración, as fronteiras entre Europa, África, Oriente Medio, sobre todo a curiosidade que ten é que vades ver un cómic que non ten un solo debuxo. Vai ser un dos mellores cómics do ano, seguro. É un cómic que non atoparedes nin o primeiro debuxo. Neste paseo literario tamén teñen o seu propio espazo as publicacións da Deputación. Nos facemos a mostra das publicacións e logo as persoas interesadas poden adquirilas nas librerías que participan na feira, ademais de poder facelo noutras. Con esta variada oferta non hai quen se poida resistir a deixarse levar polas historias máis intrépidas. Comprei este de Manuel Esteban, A ira dos mansos, porque son lectora en galego e onte foi o día das letras galegas. Literatura cantada, presentacións de libros, obradoiros ou conferencias seguirán enchendo de contido e actividades ata o domingo esta Feira do Libro.